Hoxe é un día de ledicia, as veciñas e os veciños de Boiro, a plataforma en contra da instalación de gas no centro de Boiro, ten unha moi boa nova. En Marea trouxose ao Parlamento o noso rexeitamento a esa instalación absurda de depósitos de gas no centro da vila. A Xunta de Galicia recoñeceu que isto non podía ser e o director xeral de Industria e Enerxía garantizou que se iba a rexeitar o emplazamento e que se iba a pedir á empresa que presentara outro proxecto en outra ubicación. Unha vez máis, evidenciase que a maneira de que a Xunta de Galicia cambia as súas políticas, cambia as súas autorizacións e que a presión popular. Marea, neste caso, só fai de altavoz, de ferramenta que acompaña a estes movimentos, pero, evidentemente, isto se consíguese pola movilización que se fixo en Boiro, por esas máis de 2.000 persoas que firmaron o manifesto en contra desta absurda e perigosa instalación. Unha vez máis, noraboa a todas as veciñas e todos os veciños e tamén a Boiro Novo, que foi o que nos trasladou esta iniciativa e que hoxe remata con éxito e parabenizámonos todos polo mesmo.